Miña nai naceu o 26 de decembro de 1896. Foi a maior de 13 irmáns. Comezou a traballar con 14 anos na fábrica textil de Présaras. Entrou na sección de teares e despois a mandaron para Branqueo. Ao pouco tempo a puxeron de encargada na sección. Vivía en Barbeito cos seus pais e irmáns e ia a Présaras todos os días. Recorría cerca de 7 quilómetros andando para ir a traballar. No traballo eran dúas quendas, de 6 a 2 e de 2 a 10. Cambiaban cada 15 días. Na guerra eran tres quendas, polo que traballaban día e noite. Andaban por carreiros oscuros. Un veciño quiso asustalas, puxo un candil nun nabo baleiro e colgouno dunha árbore. As mulleres, cando viñan de traballar e o viron, asustáronse. O veciño dixo: "É un nabo de lujo". Miña nai douse conta de que era unha trasnada e, collendo unha pedra, dixo: "Rapazas, collede pedras, que o nabo de lujo arreglámolo nós". Era unha muller moi valente e con moito carácter, non podía con dous ao lombo. Sobre os 17 anos xa quedou a vivir en Présaras, aínda que seguía indo a Barbeito os fines de semana. Tamén era moi adiantada para os tempos. Traballando xa de encargada, mandaba parte do xornal para a familia e parte de aforros, ata que un día, aínda non coñecera a meu pai, empezou a facer a súa propia casa. Foi na construción da casa onde se coñeceron, el era o carpinteiro. Tiveron catro fillos, un deles morría con 2 anos. Cando estaba embarazada de min, en 1937, levaron presos a dous de seus irmáns á matanza de Santiago. A miña nai fixo a promesa de que, se volvían vivos á casa, chamáballe ao seu fillo Milagros si era nena ou Salvador si era neno. Chámome Milagros e, casualidades da vida, caseime cun home chamado Salvador. Miña nai seguiu traballando hasta que lle chegou a xubilación. A historia repiteuse. Con 14 anos tamén entrou a traballar na fábrica, coincidindo os meus primeiros anos cos seus últimos alí. Tamén fun encargada e tamén na sección de branqueo. Recordo o frío que pasábamos en inverno, lavando os fíos en auga casi conxelada e sin guantes. Pasaron anos. A fábrica traballaba moi ben, pero que se fixo a principal competencia, unha fábrica moi importante na Coruña. O seu dono mercou a nosa fábrica para botarnos e rematar así coa competencia. Todos éramos moi antigos na empresa, por o que, para librarse de pagar as indemnizacións, nos propuxo renunciar voluntariamente aos nosos traballos a cambio de contratar aos nosos maridos por nós. Botar a un eventual era menos complicado e máis barato. Como non houbo quen firmara, optou por modernizar unha pequena parte da fábrica e pechou o resto, co consiguiente despido masivo de traballadores. Isto sucedeu en abril de 1962. En decembro do mesmo ano arde a fábrica. A versión oficial di que foi unha bombilla do salón de branqueo.